Vou a ser moi breve, estou encantado de estar aquí representando a facultade en esta, como ben dixeche, 8ª edición de Tempo de Psicoloxía. Esperemos que dure 8 primaveras máis, polo menos. Como sempre, tratando temas que, en fin, que ao mellor non están demasiado na axenda, pero que son de unha importancia radical á hora de entender a saúde mental. Quero dar a benvida aos compañeiros de Portugal, estades na vosa casa, a todas as persoas colexiadas que están aquí asistindo, darlles parabéns sobre todo ás persoas que participaron na organización, con Rosa á cabeza, e volvede cando queirades, porque ademais nos deixades o salón precioso, moi ben aquelado. Falaremos despois se hai posibilidades de quedarse con parte do mobiliario ou das plantas. Hai que mirar pola facultade. Bueno, non sigo dicindo máis tonterías. Benvidos a todos. De seguro vamos a aprender moito esta tarde e que dure moito esta colaboración e bon entendemento entre o colexio e a facultade. Gracias. Pues gracias. Gracias, decano Arturo Pereiro. Para a próxima xa me queda claro. Doulle a palabra agora a María Rosa Álvarez Prada, decana do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, cando queira. E a todos. Agradecer a todo o público que está nunha tarde maravillosa de sol estar aquí, e tamén a xente que nos está seguindo en liña esta 8ª edición de Tempos da Psicoloxía. Tamén agradecer, como non, á Facultade de Psicoloxía, xa que é unha actividade que se ven facendo conxuntamente e sempre, tan colaborativa tamén poderla facer aquí, celebrala, e realmente esta conexión, esta boa sintonía. Dende a 8ª edición plantexamos varios temas, non? Normalmente naceu xa ca idea de interpelar ou tratar asuntos que moitas veces interpelan a sociedade. E a veces son asuntos que non gustan, realmente, porque son temas que preocupan e que moitas veces todos temos a responsabilidade de poder contribuir a ver o que poden cambiar. E un deles, dos que vamos a falar hoxe aquí, é o da pobreza, no que todos temos que reflexionar e, ao mesmo tempo, ver a relación que ten coa saúde mental e todo o que poda aportar a nosa disciplina científica a este tema. Falamos de pobreza e quero, onte o dixen aquí no Día da Psicoloxía Académica, que tivemos a ocasión de celebrar, invitados tamén pola facultade, evidentemente moi contentos e contentas, e quero repetir prácticamente ou reflexionar estas mesmas frases ou palabras ou parágrafos con todos vos. E tamén cos que están en liña, claro. Falamos de pobreza non só como carencia de ingresos, senón como limitación de oportunidades, de acceso a recursos, de dereitos. Vou dicilo con claridade. A pobreza non é un fracaso individual, nin unha cuestión realmente de esforzo personal insuficiente, que o centramos aí moitas veces. Polo tanto, afirmamos a pobreza é un fenómeno estrutural vinculado á desigualdade, ás condicións de mercado laboral, ao acceso á vivenda, aos servicios públicos, ás políticas sociais e ás dinámicas da economía global. E, polo tanto, todo isto, como non vai afectar a saúde mental? A quen non? Impacta na infancia, nas familias, nas persoas maiores, nas persoas migrantes, en que realmente viven unha situación de exclusión social. E sabemos que esa presión sostida no tempo ten consecuencias psicolóxicas profundas.
E aí falamos de ansiedade, de depresión, de desesperanza, de deterioro dos vínculos e, en ocasións, problemas de saúde mental aínda máis graves. E onte escoitamos aquí a un conferenciante que ben nos ilustrou sobre todo o que estamos a decir. E nos lo afirmou, e con datos científicos tamén, con datos científicos. Pero tamén sabemos que moitas veces esta relación é bidireccional. A saúde mental condiciona as posibilidades de inserción laboral, de participación social e de autonomía personal. A vulnerabilidade económica pode ser causa e tamén consecuencia do malestar psicolóxico. Por iso, o título desta edición, moi ben pensado pola nosa coordinadora, dice: por que non podemos entender unha sin analizar a outra? E temos que velo así. Como profesión, temos a responsabilidade de visibilizar esta realidade e realmente de reclamar, e digo reclamar, políticas públicas que integren a perspectiva da saúde mental na loita contra a pobreza e a exclusión social. Temos esa obriga. E non abonda con intervencións individuais se non atendemos as condicións estruturais que están na base dese sufrimento. Precisamos prevención, recursos comunitarios, coordinación, e repito a palabra, entre os servicios sociais e sanitarios e unha aposta decidida pola equidade. Bueno, sei que nos van ilustrar as persoas que van estar esta tarde na mesa, que hai persoas ben interesantes aquí que sei que nos van ilustrar e que vamos a aprender a reflexionar todos, e tamén nos van a dicir que podemos poñer en práctica cada unha de nós desde distintas institucións ou nos organismos onde estemos e tamén a nivel individual. E, polo tanto, a mí só me queda expresar, en nome do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, o meu agradecemento aos profesionais que participan hoxe nesta xornada, profesionais que, como decía, conocen de primeira man toda esta realidade. Esta tarde comenzamos cunha interesante conversa entre Ricardo Fandiño Pascual, do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, e Alexandre Teixeira, da Rexión do Norte, que nos achegarán unha reflexión sobre a relación bidireccional, como decía, entre a pobreza e a saúde mental, sobre como o estigma, a exclusión social e a vulnerabilidade económica interactúan e se retroalimentan, configurando realidades ben complexas que precisan respostas integrais. En esta altura desta mesa, gustaríame agradecer a Orden dos Psicólogos Portugueses pola súa implicación nesta actividade a través da Dirección Xeral de O Norte para poder ampliar a nosa mirada e coñecer tamén esa realidade portuguesa. Agradecer ao psicólogo Alexandre Teixeira e ao presidente da Dirección Regional do Norte da Orden de os Psicólogos Portugueses, Gaspar Ferreira, que hoxe nos acompañan aquí realmente, xunto con Cristina Oliveira, tamén da Rexión do Norte, en representación desta institución irmán, deste colexio, e que nos apreciamos moito e vos agradecemos que estedes aquí hoxe, de corazón. Na segunda palestra, van a decir, pero quero nombralos a cada un e a cada un delas, Aarón Agudo Palacios, Beatriz Gómez Gómez, Ana Pardo Fernández e Adrián Varela, que completarán tamén esta ollada desde esa intervención social, sanitaria e asociativa, abordando os retos prácticos e as barreiras de acceso aos recursos e as necesidades de traballar de maneira coordinada fronte á pobreza e ao sufrimento psíquico. Gracias por estar aquí, realmente de novo. Tamén a Verónica, a xornalista, teño que agradecer enormemente que estea aquí acompañándonos hoxe e a conducir este encontro. Gracias, Verónica. Únicamente, como decía, que temos o convencemento de que o diálogo entre a psicoloxía e o traballo social e o tercer sector e as entidades que traballan en pé da rúa é imprescindible para construir realmente esas respostas eficaces e máis humanas, que a psicoloxía forma parte da vida cotidiá das persoas, que somos unha disciplina científica e unha profesión comprometida coa realidade social que precisa do contacto e da cooperación para ampliar o seu impacto, porque a psicoloxía tamén avanza coa sociedade.
E quero rematar, como sempre, e unha vez máis, recoñecendo o traballo das compañeiras e compañeiros que fixeron posible esta iniciativa ano tras ano, 8 anos, e a coordinación da profesora Coqui Rodríguez e tamén do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, xunto co resto do equipo organizador. Póñenlle ilusión, póñenlle ganas e póñenlle traballo a que se sigan celebrando estas edicións. Tamén estamos seguros que sin o seu compromiso non sería posible facer esta realidade consolidada no que ven sendo tempos da psicoloxía e ao largo de tanto tempo. Quero agradecer tamén ás persoas do equipo técnico e personal administrativo, que sei que estades aí tamén detrás e sempre temos todo e nos lo facilitan todo. Nada máis, a todos e a todas, disfrutemos da xornada e grazas por estar aquí e de novo tamén á facultade. Gracias. Gracias, decano, gracias, decana. Imos ir entón ca seguinte mesa, mentres me acompañan Ricardo e Alexandre. Vou vos contando un pouquiño que, como ben dixo Rosa, na seguinte mesa imos a falar desa relación de bidireccionalidade entre pobreza e saúde mental, non? Resulta, ademais, Rosa xa deu algunhas pinceladas, pois bastante evidente que se estamos nunha situación ou en risco de estalo de pobreza, pois temos máis, podemos ser máis propensos a ter problemas de saúde mental, porque se non tes pois unha vivenda, por exemplo, para onde estar segura, se non tes un traballo estable, obviamente o estrés económico e diferentes situacións pois poden nos levar a problemas de saúde mental, igual que no outro sentido, cando temos problemas de saúde mental, pode nos custar máis pois manter as relacións sociales, manter un traballo estable, manter unha vivenda estable, entón acaba con eso, sen as políticas sociais adecuadas, sen o apoio específico de profesionais e sen outros moitos sistemas con esa coordinación da que falaba Rosa, é imposible salir dese bucle, non? E desa roda que non deixa de xirar. Entón, preséntovos de novo as persoas que me acompañan nesta primeira mesa e xa lles deixo falar a eles, que son os expertos na materia. Por unha banda, temos a Ricardo Fandiño Pascual, vogal da Xunta de Goberno do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, coordinación xeral, ademais de ASEIA, a Asociación para a Saúde Emocional da Infancia e da Adolescencia. E, por outra banda, temos a Alexandre Teixeira, membro da Orden dos Psicólogos Portugueses e coordinador do Centro do Porto das asociacións CAIS, entidade que traballa con persoas en situación de risco ou exclusión social. Entón, deixo a palabra xa directamente. Ricardo, se queres tomar comezo. Bueno, pois, escoitaseme, sí. Boa tarde, moitas grazas polo convite. Bueno, eu partiría neste diálogo de dúas ideas, a ver que che parecen, Alexandre. Unha é que a saúde mental non é unha cuestión individual, non é unha cuestión únicamente do suxeto, e a outra é que a pobreza non é só unha cuestión económica. Tendemos a pensar a pobreza como a falta de cartos, decimos aquí, de diñeiro, pero o impacto da pobreza é un impacto que vai moito máis alá. A pobreza non é só algo que se sufra, é algo que se aprende, que se interioriza, que se integra, co que un pode rematar de algún xeito identificado. Hai unha identidade de pobre, hai un estigma na pobreza. E o mesmo penso que sucede respecto da saúde mental. Pensamos moitas veces na saúde mental, bueno, un pouco nos termos que falaba de Mark Fisher, de privatización do sufrimento psíquico, o sufrimento psíquico como algo privativo dun suxeito, sin entendelo no contexto no que se produce
ese sufrimento, non? A mí me parece como ideas das que podemos ir partindo para pensar. E outra idea que, levando auga ao meu muiño, na que me gustaría que poidéramos falar un pouco, é ao redor da pobreza que afecta as infancias e as adolescencias, que é unha pobreza que provoca un sufrimento, xeitos de sufrimento moi particular, moi específicos e que evidentemente ten moitas repercusións a nivel de saúde mental ao longo de todo o ciclo vital. Buenas tardes a todos. Yo he intentado hablar un poquito castellano por la tarde, pero he percibido que mejor hablar en portugués. Así que voy a cambiar para portugués, ¿vale? Si no entienden, dime y intentaré explicar un poquito mejor. Entonces, obrigado pelo convite. Eu acho muito interessante este tema porque, por um lado, esta questão da pobreza não ser exclusivamente ligada às questões económicas. Eu acho que nós às vezes ligamos muito às questões económicas e esquecemos que a pobreza está ligada a exclusões. Não a uma exclusão, mas a várias exclusões. Está ligada à exclusão financeira, está ligada à exclusão dos sistemas de saúde, está ligada à exclusão dos sistemas de justiça, está ligada à exclusão dos sistemas habitacionais, está ligada à exclusão dos sistemas espaciais. Nós falamos muito de gentrificação e às vezes esquecemos o impacto que isso tem nas comunidades. Esquecemos que pessoas que toda a vida viveram num determinado território de repente são obrigadas a sair de lá porque o capitalismo chegou lá e chegou lá em força. E tudo isto tem impacto na vida e na saúde mental das pessoas. E eu acho que nós, enquanto psicólogos, muitas vezes somos parte do problema. E muitas vezes, e eu estou a ser provocatório e espero ser provocatório para que vocês também respondam de forma adequada. Nós, muitas vezes, enquanto psicólogos, e por formação profissional, trabalhamos o indivíduo, trabalhamos o problema no indivíduo. E quando nós trabalhamos o problema no indivíduo, estamos a dizer que quando estamos a trabalhar com o pobre, é no pobre que vamos encontrar a solução. E esquecemos muitas vezes que as situações de pobreza e de exclusão e de exclusões sociais resultam de fatores sociais, de fatores macro. Enquanto nós, enquanto psicólogos, nos focarmos muito nesta questão da psicologia clínica, de fazer o diagnóstico, de encontrar o problema, de colocar a etiqueta de ok, ele tem uma psicopatologia, por isso é que ele é pobre. Vamos estar a perpetuar um estigma que dificulta a saída das pessoas da situação de pobreza. E eu acho que é importante nós, enquanto psicólogos, desfocarmos do indivíduo e focarmos na comunidade, e o trabalho que nós podemos fazer é um trabalho técnico, é um trabalho alicerçado na ciência, mas também um trabalho político em mudanças societais. Porque enquanto nós não conseguimos fazer isso, o trabalho com o indivíduo vai ser sempre um trabalho votado em sucesso. Vamos estar sempre a resolver problemas em vez de capacitar a comunidade. E eu acho que é importante nós capacitarmos a comunidade até por esta questão das crianças e dos jovens. Nós falamos muito de meritocracia. E a meritocracia é fantástica. É fantástica quando nascemos todos com o mesmo patamar de privilégio. Quando alguns de nós não nascem com o mesmo patamar de privilégio, a meritocracia é uma falácia. E nós temos muitos jovens aos quais exigimos sucesso quando na realidade não lhes estamos a dar as mesmas oportunidades. Uma criança que estuda na cozinha enquanto a mãe está a fazer o jantar não tem as mesmas possibilidades de sucesso de uma criança que estuda num quarto, numa secretária, com luz, com calma, com tranquilidade. E a criança que estuda na cozinha que a mãe está a cozinhar, falo por falta de oportunidades dos pais. E acho que é importante nós também percebermos que se queremos que as próximas gerações tenham reais oportunidades de
ascender socialmente, temos que trabalhar para que os seus pais e as suas famílias tenham condições para lhes dar oportunidades de estudar, a menos que ganhem a lotaria, mas que tenham oportunidades de estudar e que esse estudo as leva a novas oportunidades profissionais e de rendimentos e por aí saírem de situações de pobreza. E acho que é muito importante nós trabalharmos preventivamente, capacitando e dando oportunidades aos pais para que estes possam dar oportunidades aos filhos para que estes efetivamente saiam da situação de pobreza, que é um número que tem crescido. Ou seja, o número de crianças e jovens em situação de pobreza não tem diminuído, o que é paradoxal quando nós estamos na sociedade de maior produção, de maior produtividade, de maior abundância de bens e serviços. Por isso, é paradoxo que na nossa sociedade, que nós nunca tivemos uma agricultura tão produtiva, nunca tivemos fábricas a produzirem tanto, nunca tivemos t-shirts a serem baratas como são atualmente, ao mesmo tempo tem mais crianças em situação de pobreza do que alguma vez tivemos. E isto é uma falha de todos nós, ou seja, é uma falha estrutural e conjuntural quando nós aceitamos que isto aconteça na nossa sociedade. Cando atopámonos ca pandemia pola COVID, todos tivemos que estar confinados nas nosas casas. Atopámonos dunha maneira moi palpable con esas condicións de vida duras, difíciles, daquelos que non tiñan casa ou que tiñan que vivir en vivendas con moitas dificultades. Eu lembro que nun programa que coordinábamos naquel momento de saúde mental para rapaces e rapazas en situación de exclusión social, no momento en que se decreta o confinamento, tivemos a feliz idea de decir, bueno, é moi fácil seguir co traballo, o faremos vía online. Claro, non tiñan datos, por suposto non tiñan wifi, lles daba vergonza que víramos as súas casas, non tiñan un espazo de intimidade ningún para poder falar con nós. As cousas eran moito máis complicadas dos que nós, dende nosa mellor vontade profesional, da nosa mellor intención, éramos capaces de analizar a priori, non? Por iso decía que a pobreza moitas veces non é só unha cuestión económica, unha cuestión dun xeito de vida que marca unhas condicións e marca unhas limitacións que son, como ti ben decías, de desigualdade. E tamén o podemos pensar en todos estos recursos de atención, de axuda que temos moi fragmentados para diferentes necesidades. Seikula decía, a min gustame moito, que non existen os suxeitos multiproblemáticos, sino que o que existen son os servicios fragmentados que vivimos uns de costas aos outros, non? Obligando a persoas cando temos estas malas políticas, non? Estas atencións lentas, fragmentadas, dispersas, precisamente a quenes máis estamos perxudicando son aqueles que máis necesidades teñen, porque lles dificultamos moito a accesibilidade, non? Entón, realmente eu concordo contigo en que non só temos unha responsabilidade, a nosa responsabilidade profesional nas profesións de axuda, a nosa OE, non é só unha responsabilidade clínica ou terapéutica, tamén temos unha responsabilidade social e unha responsabilidade ética. Facer intervencións cas que o que estamos axudando é as persoas a adaptarse a condicións que son inxustas,
injusto tamén pola nosa parte, non? É excesivamente duro para aquelas persoas cas que estamos traballando, non? E há uma coisa que eu acho que é importante e que muitas vezes nós não falamos, que é a moralidade da intervenção. Nós somos sujeitos morais, vivemos numa sociedade judaico-cristã, e nesse sentido, muitas das vezes a nossa intervenção não está moldada por critérios profissionais, mas está moldada por critérios morais. E quando está moldada por critérios morais, nós muitas vezes culpamos o pobre por ser pobre, culpamos a pessoa que está em situação de exclusão por estar em situação de exclusão, e isto perpetua a situação de exclusão. Ou seja, eu vou dar um exemplo. Eu faço muitas vezes visitas à casa das pessoas. Eu, antes de entrar, peço com licença. Vou onde as pessoas estão confortáveis em que eu vá. Eu tenho colegas que abrem o frigorífico, a nevera. Né? Isto, para mim, é uma violência. Mas é uma violência de alguém que está numa situação de poder, e nós, enquanto psicólogos, temos de ter noção que estamos numa situação de poder, e tendo consciência dessa posição de poder, temos que usar de forma consciente. Eu nunca iria abrir um quarto de uma pessoa, nunca iria abrir o frigorífico de uma pessoa, porque acho que é uma violência. Acho que é um abuso da nossa parte fazer isso. Mas nós também temos que trabalhar com os nossos colegas e também temos que trabalhar com eles e educá-los naquilo que é eticamente correto fazer com pessoas em situação de vulnerabilidade. Ou seja, não é pelo facto da pessoa estar numa situação vulnerável que nós temos o direito de entrar nas intimidades delas, de a julgar. E uma coisa que eu acho também muito interessante, que se fala muito, é literacia financeira. Não sei se vocês aqui têm muito esse tema da literacia financeira, que eu acho que é delicioso, que é: vamos ensinar pessoas que recebem 200 euros ou 300 euros por mês a gerir 300 euros por mês. Eu acho que é de uma sobranceria técnica nós achamos que sabemos ensinar pessoas a gerir 300 euros. Se me conseguirem ajudar a gerir 300 euros durante um mês, eu agradeço-vos, porque eu não consigo. Eu acho que nós às vezes também temos que trabalhar isso com colegas. E aquilo que tu dizias do trabalho repartido e fragmentado. Há várias nomenclaturas. Há as famílias muito problemáticas, as famílias muito desafiadas. Há uma nomenclatura que eu acho deliciosa, que é famílias multiassistidas. Ou seja, a mesma família é acompanhada no serviço de crianças e jovens, é acompanhada no tribunal, é acompanhada na escola, é acompanhada por quem dá os cabazes alimentares, e tem que partilhar isto tudo, tem que partilhar a informação com estas pessoas todas. Ou seja, a forma como nós montamos o sistema é uma forma que revitimiza as pessoas. Ou seja, indo buscar o tema da violência doméstica, revitimiza as pessoas, porque estão sempre a ser expostas, sempre a terem que partilhar as suas vidas. E eu acho que também temos que trabalhar um bocado nesta questão do trabalho em rede, de tentar cada vez mais sermos menos multiassistidos, termos menos pessoas a intervir, mas de forma mais articulada. Ou seja, eu não tenho que articular, eu não tenho que trabalhar com a Cristina, por exemplo, se o Ricardo já trabalha. Então, o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que trabalhar com o Ricardo. E cada vez mais temos que perceber qual é a especificidade do nosso trabalho e aquilo em que somos bons e aquilo que somos redundantes. Ou seja, não faz sentido eu fazer o mesmo que o Ricardo faz, só que o Ricardo é da instituição A e eu sou da instituição B. E acho que temos que trabalhar também nesse sentido de o trabalho em rede é efetivamente necessário. Se não por nós técnicos, pelas pessoas com quem nós trabalhamos, para evitar estar sempre a insistir com as mesmas pessoas. E despois temos o camiño de volta, como as persoas con problemas de saúde mental
tamén están máis expostas a situacións de pobreza. Non? Como a saúde mental tamén aparece como un estigma, dificulta o acceso ao traballo ou interrompe trayectorias académicas, ou dificulta o establecemento de redes sociais, e moitas veces é unha vía tamén de acceso á pobreza, porque cando se tratan as problemáticas de saúde mental, tendemos a velas como unha especie de disfunción que hai que subsanar de algún xeito sen ter en conta todo o contexto que conleva a propia problemática de saúde mental, de xeito especial nas persoas con trastorno mental grave, pero creo que isto se pode pensar en todas as problemáticas de saúde mental, non? Por iso falamos como dun camiño de ida e volta, como presentaba Verónica ao principio, non? Como a pobreza evidentemente provoca dificultades a nivel de saúde mental, pero a saúde mental tamén é un camiño de cara á pobreza. Eu sendo psicólogo comunitário, tento fugir sempre da questão da saúde mental no sentido do estigma que a saúde mental traz. Mas é inegável que a saúde mental tem um peso importante nos percursos de exclusão. Nós sabemos, a literatura diz-nos isso, que pessoas com problemas de saúde mental têm mais tendência para não concluir os estudos, têm mais tendência para ter empregos mais precários, para terem empregos mais curtos, para terem relações significativas mais frágeis, e nós sabemos tudo isso. No entanto, enquanto que nós investimos em ortopedia, porque parece-nos óbvio que uma pessoa com uma perna partida não pode andar na rua, nós não investimos da mesma forma num psicólogo ou numa psiquiatria porque achamos que alguém com uma psicopatologia pode andar bem sem acompanhamento. Porque a saúde mental ainda é muito invisível. Ainda temos muito a ideia de que a saúde mental é uma questão de caráter. Ele não tem uma doença mental. Ele é má pessoa. E enquanto nós tivermos esta ideia de que a saúde mental não merece ser investida, e não merece ser investida não apenas em questões de investimento financeiro, mas também em questões de investimento humano e em questões de investimento político. Nós fizemos um percurso grande de retirada das pessoas dos grandes hospitais psiquiátricos porque achamos que não era humano a existência destes hospitais psiquiátricos porque, de alguma forma, colhiam a liberdade individual das pessoas. Eu acho o princípio maravilhoso, atenção. Eu acho que nós não fizemos o devido acompanhamento depois na comunidade. Então acabamos por ter pessoas na comunidade que foram libertas nos grandes hospitais psiquiátricos, mas a quem não foi dado o devido acompanhamento, não foi dado o devido apoio. Então temos pessoas abandonadas à sua sorte. Ou seja, são pessoas que têm psicopatologias graves, para as quais nós não respondemos com técnicos, com espaços, com equipamentos adequados às suas psicopatologias. E isto para mim faz-me confusão porque eu acho, e parece-me que os dados dizem isso, que é mais barato trabalhar a prevenção da saúde mental do que trabalhar depois a intervenção após o acontecimento de alguma situação. E nós, ao não investirmos na prevenção, estamos a permitir que aconteça uma segunda coisa, que é quando uma pessoa com doença mental comete algum tipo de ilegalidade, ela é tratada como criminosa. Então nós estamos a pegar numa pessoa que tem um problema de saúde mental e estamos a deixá-la cair num segundo gueto, que é o gueto do crime. E não é porque ela seja criminosa por definição, é porque efetivamente nós não soubemos dar em tempo útil o acompanhamento necessário para que ela não tivesse que cometer um crime. E a partir do momento que ela entra no caminho do crime, duplica a nossa dificuldade, porque depois temos que trabalhar a reinserção, depois de passar por processos penitenciários, e isto é um desperdício de investimento financeiro
que a mim não me faz sentido, e acho que também temos de trabalhar para evitar esse desperdício, porque efetivamente os recursos são finitos e devem ser bem aplicados. Bueno, introduces un terceiro factor na ecuación, que é a delincuencia, que casi podíamos adicarlle, podía ser pobreza, delincuencia e saúde mental, porque é verdade que a partir de aí se articula todo o mundo e o tratamento da saúde mental nos recursos penitenciarios é algo digno de ser falado e de ser estudiado, non? O que sí queda claro é que non hai saúde mental posible sen dereitos sociais. Creo que é un consenso que temos que ter, que é firme, que si como profesionais defendemos a saúde mental, non podemos non alinearnos na defensa dos dereitos sociais. E isto é unha cuestión de políticas e de políticas públicas. E iso ten unha clara implicación na nosa laboura como profesionais da psicoloxía, non? Esquecernos deso, facer unha psicoloxía que non teña en conta os dereitos sociais, a necesidade de políticas públicas que axuden as persoas que máis o necesitan, que loiten contra a desigualdade. Digamos que unha psicoloxía técnica, sí, pero fora da realidade humana que precisamos cuidar, atender e compartir tamén entre nós. Eu costumo dizer que nós, enquanto psicólogos, não somos apenas psicólogos. Se nós nos remetermos ao nosso papel de psicólogos técnicos, eu acho que nós estamos a prestar um mau serviço. Eu acho que nós, mais uma vez, partindo do nosso lugar de privilégio e aproveitando que somos escutados com outra atenção, temos um dever de ativismo político, ou seja, independentemente de qual é o partido em que eu estou, ou se não estou em nenhum partido, acho que temos um papel de ativismo político. E isso é uma responsabilidade que nós também temos que ter e da qual não devemos abdicar. Ou seja, eu não posso dizer, eu sou psicólogo, não me posso meter em questões políticas. Eu acho que nós somos psicólogos, nós temos o dever de fazer ativismo político. E ativismo político não necessariamente em defesa dos psicólogos. Muitas vezes nós achamos que o nosso papel é defender os psicólogos. O nosso papel não é defender os psicólogos. O nosso papel é defender os clientes dos psicólogos. Se nós conseguirmos defender os clientes dos psicólogos, a psicologia está garantida. Se nós nos preocuparmos apenas com questões de classe, tipo, vamos defender os psicólogos, acho que aí perdemos o nosso ponto. Eu costumo achar que eu, enquanto psicólogo, sou melhor do que os meus colegas de outras profissões. E digo isto a brincar, claro, não sou melhor, mas acho que nós, enquanto psicólogos, temos que ter aqui alguma altivez moral no sentido de lutar por aquilo que são também os destinatários dos nossos serviços. E os destinatários dos nossos serviços nem sempre são pessoas ricas que podem pagar uma consulta privada. Muitas vezes são pessoas pobres que não podem pagar, mas que merecem ainda assim ter um serviço de qualidade. E acho que nós temos de ter esse papel de ativismo político e de dar voz a quem muitas vezes não tem essa voz e não tem essa participação ou não tem essa possibilidade de participação. Sí, o traballo, a intervención psicolóxica, introducindo sempre unha perspectiva ética no traballo. Creo que iso é fundamental, creo que iso é algo no que temos que afondar moito, tamén nas facultades. Aquí estamos nunha facultade. Creo que a ética na psicoloxía é unha materia fundamental, é un elemento fundamental. Debería serlo nos planes de estudio, tamén para os colexios profesionais. Creo que deberíamos afondar moito cando estamos falando de que traballamos con problemáticas tan complexas como a que estamos abordando hoxe.
as questões éticas é interessante porque nós muitas vezes não as vemos, ou dito de outra forma, não as discutimos na academia por relação a uma população tão vulnerável. Nós, quando pensamos nas questões éticas, muitas vezes pensamos as questões éticas numa lógica de clínica privada. E acho que também temos que trazer para a academia estas populações, estas problemáticas, estes dilemas éticos que ocorrem com população que normalmente não é olhada pela psicologia. Há bocado estava a dizer que nós, enquanto psicólogos, também somos responsáveis por algum olhar menos positivo sobre a pobreza, porque nós, efetivamente, se pensarmos na psicologia do ponto de vista histórico, nós somos uma classe que foi criada para dar resposta a pessoas com dinheiro. Só muito recentemente é que pessoas com menos condições tiveram acesso à psicologia. Durante muito tempo, os psicólogos eram quase como uma mala da Louis Vuitton. Eram um objeto de luxo. E nós, enquanto nos consideramos um objeto de luxo, também não permitimos o acesso a pessoas com menos capacidade. Por isso acho que também temos que fazer esse meia-culpa de, ok, nós temos que integrar nos currículos académicos questões ligadas à pobreza, à exclusão, a todas essas problemáticas que afetam quase um em cada 5 pessoas vive em situação de risco de pobreza. Por isso, se nós fizermos aqui as contas, aquela colega não tem risco de pobreza, aquela colega não tem risco de pobreza, aquela colega não tem risco de pobreza, a outra colega tem risco de pobreza. Por isso, nós às vezes achamos que o risco de pobreza é uma coisa distante e que só acontece aos outros. Mas se pensamos que um em cada 5 está em risco de pobreza, nós aqui nesta sala temos aqui alguns colegas que estão em risco de pobreza. Sí, a evidencia, ti o explicas moi ben, non? Que a psicoloxía non pode ser unha psicoloxía para persoas favorecidas, senón que ten que ser precisamente particularmente centrada nas persoas que están con maiores necesidades e maior risco de exclusión, porque precisamente son eles os que teñen un maior sufrimento a nivel de saúde mental. Entón, a nosa profesión e a nosa formación ten que ir orientada aí. Por iso a importancia non só da intervención, sino como resaltabas antes, de todo o que ten que ver co traballo preventivo e todo o que ten que ver ca intervención comunitaria, non? Eres un psicólogo comunitario e esta é unha parte do traballo na psicoloxía que hai que reivindicar, non só reivindicar, sino que debería estar en primeiro plano do traballo que facemos dende a psicoloxía. Temos que ir rematando. Vale. Non, continúe, última intervención. Estava só a pensar que todos os anos eu tenho alunas e alunos de psicologia que fazem estágio na CAIS. E todos os anos eu tenho que os desformatar, porque eles vêm todos com a formatação de serem psicólogos de clínica privada para a pessoa. Eu tenho que dizer, meus amigos, isso não vai ser aqui. E tenho que os desformatar e tenho que os reformatar para que eles percebam que pessoas com o tipo de desafios que as pessoas que nós acompanhamos têm carecem de um olhar diferente e carecem de uma intervenção especializada para o tipo de problemas que eles têm. Que senão vamos estar a vender-lhes um serviço para o qual eles não têm necessidade. Moitas gracias, Ricardo, Alexandre, por a intervención, ademais moi clarificadora. Eu creo que hai unha parte indispensable, ademais do que dicíades, de a propia definición de pobreza. Eu creo que é moi necesario comunicala. Aí voume un pouco ao meu terreo, non? Pero como técnica de agareso vémolo en moitas campañas e comunicacións que facemos cara ao exterior, que moita xente non é consciente da dimensión da pobreza ou de cales as múltiples formas que pode ter, e creo que é moi importante isto para despois axudar a loitar contra o estigma e axudar tamén a, como decides en comunidade, reclamar melloras políticas sociais. Gustoume ademais a frase que decíades que non hai saúde mental posible sen dereitos sociais, e para iso hai que reclamalos, porque está claro que hai moito camiño por andar. Así que gracias pola vosa intervención. Gracias.
Pois continuamos, ademais, desculpade que interrumpira porque era moi interesante, pero é para manter un pouco os tempos acordados. Tamén, como dicíamos, hai moitas persoas que nos están vendo dende o streaming, entón un pouco para seguir. Xa empezamos aí un poquinho retrasados, entón vamos a continuar ca seguinte mesa. Están dudando o orden. Se queres acompáñame por aquí, Aarón. Para seguir afondando un pouquiño máis no tema que nos compete no día de hoxe, imos ir xa coa segunda e última mesa da tarde. Esta segunda mesa leva por título unha ollada sobre a pobreza e a saúde mental. Ademais, a nosa idea, cando artellamos un pouco ou cando debatimos sobre como facer esta intervención, era como intentar que cada quen dende o seu sector, aínda que vai haber cousas que son compartidas e que se parezcan, que nos ofrezcan unha visión deste tema diferente, non? Dende os seus ámbitos de traballo. Entón, preséntovolos para que sepades un pouquiño por onde imos ir. A miña dereita, Aarón Argudo Palacios, doutor en Psicoloxía, ademais por esta mesma universidade, subdirector de Alume Saúde Mental, unha entidade da provincia de Lugo que xestiona centros de rehabilitación e pisos protegidos para persoas con trastorno mental grave. A súa dereita temos a Ana Pardo Fernández, traballadora social con máis de 19 anos de experiencia, aí combinando ademais o traballo directo, a asistencia directa con traballo formativo, dentro dese acompañamento directo de diferentes grupos de poboación en situación de vulnerabilidade. Ademais, Ana é a directora de proxectos da Asociación Provivienda en Galicia e, dende 2023, ocupa a presidencia de EAPN. A súa dereita temos a Adrián Varela, diplomado en Educación Social pola Universidade de Vigo e actualmente desempeña o seu labor profesional como técnico na área de Acción Social de Saúde Mental de FEAFES, Galicia, dende 2020. A súa experiencia de traballo céntrase na atención directa e intervención con colectivos de risco ou en situación de exclusión social, persoas en fogar, drogodependentes, menores infractores, etc. E, por último, temos tamén a Beatriz Gómez Gómez, traballadora social no Sergas, en concreto como interina no Complexo Hospitalario Universitario de Ourense polo Plan Saúde Mental dende 2021, levando ademais diferentes dispositivos tanto de infantil como de adultos. Ten un máster en Dependencia e Xestión de Servicios Sociais pola Universidade da Coruña, ademais, na actualidade, cursando Psicoloxía, grado en Psicoloxía pola UNED. Así que gracias aos 4 por acompañarnos nesas conversas previas que tivemos para ver como organizar un pouco o noso debate. Decidimos un pouco empezar con unha primeira posta en común de cal é o estado da cuestión que hoxe nos compete, dende cada unha das súas perspectivas profesionais. Entón, vai a ser unha primeira intervención que falemos un pouco eso do estado da cuestión, despois falaremos de problemas, trabas, barreiras que se encontran no seu día a día, despois xa por último posibles solucións, non? Porque falar de problemas sin solución sempre é un pouco quedarse a medias. Sí que vou estar controlando un pouquiño tempo para que non nos pasemos, entón se me vedes facer así como aspaventos ou cosas raras, non é que me este pasando nada, senón que é para avisar. Entón, se queres, Aarón, tomas a palabra de primeiro, sí? Pois, sí, moitas gracias, Vanessa, moitas gracias ao colexio, á facultade, por permitirnos estar aquí a abordar este tema, ¿no? Cando comecei a preparar esta charla, ademais de intentar expresar a mirada profesional dende Alume Saúde Mental, comecei tamén a estudar os términos de pobreza, riqueza, e claro, como influía nesto na saúde mental, porque nós utilizamos casi de diario unha expresión que é a de estabilidade psicopatolóxica, pero claro, xurde a dúbida que estabilidade psicopatolóxica onde, non? Porque claro, vivimos unha sociedade que ten sanidade pública, educación pública, infraestructuras, non? Unha sociedade rica no colectivo.
Pero claro, si esa persoa volve a casa, unha casa que non hai calefacción, ou que non hai certas carencias, ¿no? Ese mens sana incorpore sano como que queda un pouco, bueno, desestabilizado, ¿no? Utilizando esa liña. Entonces, claro, pareceme difícil falar de estabilidade psicopatolóxica neste contexto. Así que gustaríame decir que, claro, sí, mens sana incorpore sano, indomus cálida, ¿no? Unha casa cálida igual é máis fácil, máis doado ter esa estabilidade psicopatolóxica. Despois comecei un pouco a ver como estaba definido hoxe en día os términos de pobreza absoluta e pobreza relativa. E fun cara ao Banco Mundial. O Banco Mundial o que fai é establecer unha serie de criterios, por un lado a pobreza extrema, a pobreza absoluta, con dos umbrales. Un umbral que estaría en torno aos 2 euros e pico ao día, outro umbral superior que estaría en torno aos 5. É dicir, por un lado temos un umbral de 70 euros ao mes, que sería considerado pobreza extrema, e, por outro lado, 150. Claro, creo que aquí, no sector sociosanitario, podemos entender que esa categoría ou esa expresión de pobreza extrema podríamos sustituirla por supervivencia biolóxica, porque realmente estamos falando de non morrer de fame, ¿no? Sendo un poquinho máis directos. En ningún sitio falábase en ningún momento de participación social, que é o que estaba comentando antes a compañeira. Despois, en términos relativos, o que como se basea é no 60% da mediana dos ingresos do país. Aquí xa estaríamos nunha cuantía un poquinho máis alta, que sería en torno aos 965 euros. É dicir, considérase pobre aquela persoa que está cobrando 965 euros. Claro, se isto analizamos no contexto de alume saúde mental, o noso alcance é aproximadamente de 200 persoas, máis ou menos, sin contar os centros penitenciarios de Bonxe e de Monterroso. 85% dos nosos usuarios vivirían nesta pobreza relativa, é dicir, cobrarían 965 euros ou menos, e, polo tanto, cando falamos de sintomatoloxía, temos que falar necesariamente de pobreza relativa. Cando falamos de adherencia ao tratamento, temos que falar necesariamente de pobreza relativa con hábitos da vida diaria, sono, familia, etc. ¿no? Porque, ao final, isto é unha especie de metástasi que vai invadindo todas as áreas da persoa. Entonces, claro, eu comecei dicindo que estudiei, andiven vendo, ¿no? Explorando o que se entende por riqueza, pobreza, porque isto sempre é unha comparación con algo. Aquí podemos comparar non en términos económicos, quizá en outros términos, que quizá somos máis pobres un dos outros, ¿no? Pues a nivel de oportunidades, a nivel afectivo ou emocional, ¿no? Entonces, claro, ese tipo de comparación, cando estamos falando dunha sociedade rica no colectivo, ¿no? Poden xurdir problemas psicolóxicos, porque, claro, a persoa, estaba falando Ricardo do individuo, ¿no? Pode facerse preguntas: cal é o meu estatus? E se teño un imprevisto este mes, a neveira, a lavadora, dame igual, o coche, vou poder afrontar ese imprevisto? Claro, estas son preguntas que van xurdindo, ¿no? Ou incluso coa comida. Podo permitirme unha comida que sexa rica en proteínas ou basease en ultraprocesados? Claro, isto ao final vai provocando preguntas que poden dar lugar a sentimentos ou emociones, como por exemplo a vergüenza, ¿no? A vergoña, que claro, incluso podo invitar a alguén á miña casa ou resulta que hai mo ou que hai humidades e que prefiro non facelo, ¿no? Entonces, claro, o sentimento pode ser tamén de como de cidadá fallido, ¿no? Unha persoa que fallou no seu contexto. Entonces, claro, estas situaciones a hora de facer un plan de intervención temos que telas en conta, por supuesto. Despois, revisei o que dicía a OMS. A OMS comenta algo que é moi aceptable, claro que sí, pero a veces dame a sensación que pode ser pouco operativo, porque comenta que os fogares non deberían de ter unha temperatura inferior a 18 grados. Claro, unha temperatura inferior, non ter esa temperatura en invierno, non estamos falando de ter un gasto importante en calefacción. Es decir, esa persoa que vive nunha situación de pobreza, xa non digo de supervivencia biolóxica, es absoluta, ¿no? Ou extrema, sino relativa. Un porcentaxe de gasto bastante alto e que non sabemos se se pode permitir, ¿no? Entonces, claro, a mesma OMS, no mesmo artigo, comenta que en caso de non ter
esa calor, ¿no? Dentro do fogar, poden darse circunstancias perjudiciales, ¿no? Como, por exemplo, vasoconstricción, é dicir, que a sangue vaya un poquinho máis lenta. E que isto, a súa vez, poda derivar, por exemplo, en infecciones respiratorias, porque resulta que como hai frío, hai moho, hai humidades. E, ademais, se non durmes ben, porque o frío non facilita o sono REM, ¿no? Bueno, pues non estamos preparados para afrontar o día seguinte porque non é reparador ese sono. En definitiva, cando estamos falando desto, estamos falando de que entonces a pobreza pode matar. É unha ameaza constante. Claro, se vivimos en esta ameaza constante, hai un sistema que se coñece como loita oída, ¿no? Este sistema está conformado polo ese hipotalámico hipofisario adrenal e isto actúa como un pouco de centro de mando, ¿no? En primeiro lugar, o hipotálamo o que fai é mandar unha alerta porque resulta que temos unha situación, un imprevisto, unha situación de ameaza persoal, ¿no? Esta alerta o que fai é mandar unha hormona mensaxeira, neste caso CTH, corticotropina. Esta hormona vai cara a unha glándula chamada hipófisis que a súa vez o que fai é amplificar esta mensaxe cara as glándulas suprarrenales, que aquí onde estaría o problema? Co cortisol. Vale? Cando temos esa constante activación de cortisol, isto provoca o que se coñece carga alostática. Esa carga alostática é un desgaste constante para a persoa. Entonces, esta é outras cousas que cando facemos os planes de intervención temos que telas en conta, ¿no? Vexo a señal. Entonces, bueno, vou parar aquí, despois, se queres, profundizamos. Vale, creo que non o comentei agora ao empezar, comentei no inicio de todo que para despois, cando rematemos, se queredes anotar preguntas ás persoas que estedes aquí, pois despois podemos trasladarllas. Ana, cando queiras. Gracias, Aaron, por axustarte. Bueno, primeiro de todo, boas tardes a todas e todos. Agradecer, bueno, pues estar hoxe aquí tamén rodeada de compañeros que ademais creo que vai a ser unha mesa moi complementaria. Eu teño que decir que agradezo a intervención primeira do compañeiro porque ata día de hoxe nunca me parara a pensar que un plan de intervención ten que ter unha perspectiva co cortisol. É dicir, unha parte que desde a intervención social moitas veces nos quedamos nunha parte máis vinculada ca realidade social, pero sí que é verdade que hai unha parte biolóxica, non que ao final tamén temos que identificar e que isto tamén leva a situacións de pobreza. Levo desde unha parte un pouco de humor, sí, pero creo que se entende a realidade. Bueno, eu desde o traballo en Provivenda, que é unha entidade social que traballa, pois como o noso nome indica, no ámbito da vivenda, e creo que é algo que xa puxo o compañeiro de manifesto, o grosso das persoas que acompañamos, e ademais, hoxe se falou aquí das políticas, da necesidade de políticas públicas, políticas que realmente mitiguen o impacto social que ten nas persoas e a situación de pobreza, non? Hoxe en día creo que non é un segredo, non? Porque por sorte xa está na axenda pública que a vivenda é un dos grandes problemas que redundan na sociedade, sobre todo que están cronificando situacións de pobreza e están facendo que moitas persoas realmente vexan que os seus ingresos merman paulatinamente e que non poden cubrir outras necesidades fundamentais e básicas, non? Cando falabas dos datos económicos nos cales podemos dimensionar a situación na que se atopa unha familia, unha persoa, en general a renta de inserción social en Galicia, os ingresos mínimos pois están, bueno, pois alrededor dos 500 euros. Se nos paramos a falar da realidade dunha poboación como é Santiago de Compostela, hoxe en día conseguir unha vivenda en Santiago de Compostela, vexo algunhas risas por aí no público, risa irónica, pois posiblemente sexan uns 700, 800 euros, ou incluso se falamos dunha habitación nun piso compartido, no cal tamén se ve privada, bueno, pois unha parte de intimidade que todas as persoas necesitamos, pois pode rondar seguramente os 400, 300 e pico por aí, non? Si temos que facer esa aportación económica solamente para cubrir algo fundamental que é un teito, un espacio de seguridade, plantexamos outro paso, que é a cobertura da alimentación, non? O sea, as persoas necesitamos alimentarnos. Xa non falo cunha dieta totalmente equilibrada, xeitada, polo menos ter unha alimentación mínima, pois, bueno, creo que ir ao supermercado temos todos ao alcance do noso día a día, pois imaginamos o marxen que nos queda. Posiblemente só con intentar cubrir o teito e a alimentación esas persoas que son o grosso do que realmente atendemos no noso día a día nas entidades sociais malamente, xa están facendo un sobreesforzo, pero malamente cubren esas dúas necesidades fundamentais. Pero creo que algo que queda de manifesto é que o ser humano ten outras moitas necesidades, non? Entonces, algo que tamén se puxo de manifesto moitas veces aquí son os coidados na parte
de descanso, de ocio, de participación, pero realmente temos aí de novo pois outra dificultade que nos vemos no noso día a día, non? É dicir, moitas veces como a sociedade en xeral, contextos moi normalizados, desde un edificio, un bloque nunha vivenda, pois é un perfil diferente ou ten unha conducta un tanto diferente o que se agarda, pois moitas veces xa é expulsada, non? Xa esa persona non pode interactuar do mesmo xeito. Entonces, moitas das persoas que nos atendemos no día a día, que ademais vinculadas con despois xa con unha patoloxía ou con un diagnóstico de saúde mental, os factores estresantes que tiveron que vivir ao longo de todo o seu proxecto vital xa fai como que eles se sintan culpables ou que elas se sintan culpables de que non fixeron un proxecto axeitado, de que posiblemente foron moitos erros os que cometeron. Pero quizáis tamén nos paramos un pouco a revisar as políticas, non, que falábamos antes, as políticas que temos agora mesmo de acceso a vivenda, de acceso ao emprego, de acceso á participación cidadán, ou simplemente o feito de que posiblemente se teño unha problemática de saúde que me limita en determinadas cuestións e con mellor o meu obxecto vital non ten que ser que eu accedo ao mercado laboral, pero son un cidadán de pleno dereito e teño dereito igual a relacionarme, a interactuar, a poder facer propostas de como quero e decido vivir. Entonces, a pobreza non radica única e exclusivamente en ter ou non ter ingresos, a pobreza non radica única e exclusivamente en poder ter ou non un acceso a unha vivenda digna, en poder alimentarme cada día. Quer dizer, a pobreza radica en que poñemos as persoas ou as persoas non son culpables de onde nacen ou no contexto no que nacen, se non teñen as mesmas oportunidades ou as mesmas posibilidades de chegar, digamos que esa casilla de salida na que podemos estar outros grupos de poboación, e aí é onde as políticas públicas teñen que actuar como unha palanca para permitir e facilitar que todas as persoas podemos estar, sobre todo un enfoque de dereitos nunha situación como máis equilibrada e máis xusta, non? Vamos a falar despois a continuación de barreiras, de dificultades, pero eu sí que quería traer algo que escoito moitas veces nas persoas participantes dos nosos programas cando chegan a nós, non, sobre todo vinculado ca saúde mental, que e falando de plans de intervención, non, que moitas veces esa é a parte do profesional. Nos atendemos a persoa xa na nosa cabeza cunha idea de, sobre todo eu falo a veces no noso ámbito, non, no traballo social, cunha idea de cal é o plan de intervención que vou a facer, non? A persoa necesita ter uns ingresos económicos, estar empadronado, ese é o noso proceso. Ese é o noso proceso. A persoa mellor no seu proxecto vital o que necesita nese momento é totalmente diferente do que nos ensinaron ou no que nos temos incorporado na cabeza, non? Entón, moitas persoas participantes me trasladan. Primeiro de todo, Ana, eu non son un diagnóstico. Eu son unha persona. Creo que é un erro moi grave cando acompañamos as persoas, eu decían no anterior espacio, poñer etiquetas nas persoas, non? Unha cousa que estes nunha situación de pobreza ou que teñas unha problemática de saúde mental ou doutra dimensión, e outra cousa que ti eres un individuo único que require unha atención individualizada e que desde aí cada vez falamos máis do enfoque centrado na persoa. E isto é algo que nós, polo menos no día a día, nas persoas que acompañamos cada vez vemos máis presente. Necesitamos ser tratados como persoas únicas que teñen unha serie de situacións pero que tamén teñen unha serie de capacidades e desde aí temos que motivar. Entón, creo que temos que intentar tamén a veces como profesionais buscar ese punto de equilibrio, e as situacións de pobreza ao final para poder abordalas temos que traballar desde as políticas públicas, desde a cidadanía en xeral, pero tamén os profesionais no noso día a día, e ir cambiando, mudando acorde ás necesidades que vamos detectando na sociedade en xeral e nas persoas. Gracias. Sin facer señal, tempo... Adrián, está rodada Ana ya. Que nos sirva de precedente. Nada, muy bien, por nada. Desde Saúde Mental FEAFES Galicia queremos dar la enhorabuena a las personas que organizan este octavo encuentro del tiempo de psicología, que siempre es interesante este tipo de iniciativas, y agradecerles que hayan contado con nosotros. Desde Saúde Mental FEAFES Galicia, y nosotros que, al igual que estaba comentando ahora Ana, ¿no?, pues desarrollamos programas sociosanitarios destinados a la atención a personas que tienen un problema de salud mental y que además se encuentran en una situación de riesgo o extrema vulnerabilidad. La pobreza, desde luego, y ya se ha comentado aquí, es un determinante social de carácter estructural que afecta directamente a la salud mental.
con diferentes mecanismos. Un mecanismo material, las cosas que necesito para comer, para vivir, mecanismos psicológicos relacionados pues, con el apego, con la atención, donde se pueden desarrollar luego posteriormente patologías, estrés crónico, inseguridad, y contextuales relacionados con entornos de violencia, de exclusión, ¿vale? De baja cohesión social, de vulnerabilidad. Sabemos, ya se ha comentado aquí, aspectos biológicos relacionados con la pobreza, esto es muy importante. Seguramente Ricardo de esto también sabe mucho, ¿no? Aspectos relacionados con el desarrollo cerebral de los niños, de niños que están en situación de pobreza. Sabemos de sobra que las situaciones de pobreza pues, generan diferentes déficits que afectan, pues luego se traducen en dificultades en el manejo de la conducta, en dificultades a la hora de manejarse emocionalmente en el mundo. Desde luego, la pobreza lleva en sí asociado, o al menos creo que es una percepción que tenemos todos, un riesgo evidente de padecer un trastorno mental, sea de manera puntual, sea de manera más prolongada y crónica en el tiempo. Uno de los elementos que es fundamental para entender la pobreza desde una perspectiva psicológica es que una persona pobre tiene más vulnerabilidad que el resto a sufrir problemas psicológicos. El problema es que sabemos que la atención sanitaria en el ámbito de la psicología, al menos en el ámbito público, no está dando la respuesta que necesita todas esas personas. Claro, se ha sustituido, o la atención psicológica tiene un alto grado de privatización. Entonces, antes de entrar aquí estaba hablando con un amigo y me hizo pensar, porque justo entraba aquí y estaba hablando sobre su jefa, ¿no? En el trabajo, una persona altamente cualificada, en el ámbito de las finanzas, diseñan proyectos y cosas de estas para empresas muy importantes y claro, se quejaba, ¿no?, de lo que maltrataba a sus trabajadores. Y entonces el chascarrillo era, ¿y eso que va a terapia todas las semanas? Va a terapia todas las semanas. Claro, esto me hizo pensar, dije, claro, ostras, yo voy a hablar ahora de pobreza y psicología y resulta que la psicología, una persona que se la puede pagar, está utilizándola como herramienta para manejarse en un entorno hostil donde se dedica a machacar a la gente que está por debajo. Personas que están en una situación de más vulnerabilidad y que no tienen acceso a psicólogos. Claro, esto hemos convertido una necesidad que es primordial para la atención a personas que están en una situación de exclusión en un privilegio. Y esto es un problema, y es un problema importante. Y es un problema que... Una de las cuestiones que yo me planteaba al venir a hablar aquí, tengo allí a mi compañera, que trabajamos todos los días juntos, y le dijo, oye, mira, pues voy a hacer esto, no sé cómo enfocarlo, porque a veces genero mucho jaleo, ¿no? Y no me gusta, aparte está ahí mi jefe, me tengo que comportar. Pero una de las cosas que me planteaba, yo vivo en Coruña y todos los días hago el trayecto, ¿no? Santiago-Coruña. Y cuando trabajamos en situaciones tan límites, a Ana también le pasa, de hecho hemos compartido espacio de trabajo con personas que están en situaciones límites, y lo planteaba antes Ricardo y el compañero, es decir, ¿cuál es nuestro papel en todo esto? ¿Qué estoy fomentando yo con todo esto? Es decir, ¿cuál es en este aspecto central, cuando una persona viene a mí a pedirme ayuda, aparte de intentar ejercer mi profesión desde un aspecto moral y ético importantísimo, porque las personas eso lo detectan, lo saben al momento, saben cuándo las están juzgando, saben cuándo no van a conectar contigo? Hablaba el compañero, abrir la nevera de una persona, eso es violencia. Pero ¿cuál es uno de los aspectos relacionados con el trabajo social cuando una trabajadora social de un concello, de un ayuntamiento, de servicios sociales, tiene que hacer un informe social? Va a tu casa y te abre la nevera. Claro, y todas esas personas están constantemente viviendo esas situaciones. La pobreza y esas situaciones de estrés crónico son acumulativas, van destrozando a la persona. Como bien decía antes Ricardo, al final... ya es más que una etiqueta, es tu manera de vivir. Tu manera de vivir es ser pobre. Y eso es algo que a mí en el día a día me hace reflexionar muchísimo. Es decir, ¿qué papel estoy haciendo yo en todo esto? Porque yo estoy intentando ayudar, pero la percepción
No tengo esa percepción. Y las personas con las que trabajo no tienen esa percepción. Y eso es un problema, y es un problema que debemos de reflexionar, sea por políticas públicas, sea por otro tipo de medidas que seguramente pues, la compañera plantea soluciones. Pues seguramente no estamos aquí los que tenemos que hablar sobre soluciones. Ese es el problema. Y el problema es que no hacemos llegar el sufrimiento, el padecimiento que me transmiten a mí las personas día a día, con el que me voy para casa en ese trayecto. Luego llego a casa y, por suerte, pues ya he desarrollado herramientas para no estar todo el día con eso. Pero es sufrimiento, es dolor, es desesperanza. No podemos motivar a las personas. La meritocracia se acabó. Yo ya no te puedo decir si te esfuerzas vas a conseguir. Una mierda, eso no vale para nada. No vas a conseguirlo. Y motivar a las personas desde ahí, cuando están en lo más profundo, es muy difícil. Con lo cual creo que una de nuestras funciones, y desde Saúde Mental FEAFES Galicia intentamos hacerlo siempre que tenemos oportunidad, es transmitir a las personas que tienen la capacidad de movilizar recursos de que lo hagan. Gracias, Adrián. Bea, cando quieras. Vale, pois eu tamén empezar dando as gracias polo convite. Se escoitaseme... Escuchar se te escucha. Mucho, ¿no? Pero entran interferencias por aí. Vale, ahora mellor, ou non sei. Bueno, eso, que gracias polo convite. Vale, ahora... Vale, pues eso, gracias polo convite, así en primer lugar. En segundo, decir que con estes compañeros teño así un síndrome do impostor ahora mismo como estratosférico. Quería, eu me pasou un pouco como Aarón cando me convidaron a vir, me puxen a ler cousas e me abrumé de todo lo que lía, pois como se relaciona todo, a pobreza que a infancia, a pobreza transxeneracional, como vai pasando pois de pais a fillos, un pouco que xa se comentou o tema da infancia, como a pobreza nos colexios afecta, como hai moito acoso escolar tamén relacionado con o que uns teñen, outros non poden ter, cos adultos, ca saúde mental. E como agora desde, se vos pregunto, desde o COVID se fala máis de saúde mental, todo o mundo dice que sí, que claro que se fala máis de saúde mental, está moi ben, pero eu tamén sempre digo que se fala máis como dunha parte da saúde mental, non se fala da ansiedade, da depresión, parece como que ir a terapia agora como que dá máis caché, se me apures, pero hai unha parte da saúde mental, eso dos trastornos mentais graves que comentaron antes aquí, que non se fala. Está moi relacionado co tema tamén da pobreza, porque en algún sitio lía como que as persoas con trastorno mental grave viven en pobreza crónica, porque non acaban de sair de aí. Eso non só referido ao tema de falta de ingresos, que tamén obviamente, pero xa empezando por un tema de ruptura biográfica, dos primeiros casos, que igual por eso tamén me quedei con eles, cos que traballei no hospital de día eran persoas que estaban igual facendo unha enxeñería ou destas carreiras que tes a vida resolta de oportunidades que falaban ao principio de traballar onde queiras, porque sí, porque non hai como a causa única, tes un brote psicótico e acabas como eso, nos pasou no caso este que vos comento, pelexando no xulgado por unha pensión non contributiva con informes de psiquiatras sociais, para acabar tendo unha pensión non contributiva que despois, como tema da vivenda, como comentaba Ana, está tan ben, incluso se compartes piso con outra persoa que teña unha non contributiva ou unha risga, e non che dan o complemento de aluguer porque compartes piso, entón as habitaciones compartidas e os pisos non entran. Entón, eso implica, que xa se falou, o tema da alimentación, de as persoas con trastorno mental grave, aparte polo tema da medicación, teñen moitos índices altos de obesidade porque é moito máis barato comer precociñados, así que unha alimentación máis saludable. O tema do emprego, teñen moitas barreiras que falaremos despois, das barreiras no acceso ao emprego, o ocio que falábamos antes. Ahora mesmo tamén temos un ocio que está como moi vinculado ao consumo. Tú quedas para tomar algo nunha cafetería. Nos hai pacientes que temos que non poden quedar porque que non teñen para
un café, para gastar a maiores en tomar un café pola semana. Entón, todo eso se xunta e acabas vendo un pouco en relación ao que decía antes da ruptura biográfica de ter pacientes como con 40 anos que dicen que non salgo de aquí. Ou, pois claro, por o tema do trastorno mental grave, incapacitados encima que tampouco poden, pois xa nin dispoñer do pouco diñeiro que teñen sin que a funga ou a entidade tal ellos acepte. Entón é como unha situación de eso, de pescadilla que se morde a cola, de que vino antes, la pobreza ou el trastorno mental grave. Bueno, o sea, no, despois o tema das relacións, de claro, que está tamén moi relacionado, entendo, a pobreza, a saúde mental e a exclusión e o illamento. A maioría dos nosos pacientes, a relación que teñen é cos pais, porque a maioría viven cos pais os que os teñen, pois tamén por tema habitacional, no caso do hospital de día, cos que veñen as actividades e as intervencións no hospital de día, xa está. Entón, moitas veces, pois sí, pola mañá teñen cousas que facer, teñen actividades, veñen tal, pero pola tarde, cando lles preguntas, en plan de, non, estuve en casa, estuve vendo a tele, xogando os videoxogos. Entón, claro, ese illamento tamén é como un factor de risco a vez de máis problemática social, pois o risco de depresión, de exclusión, e ao final non ter unha rede de apoio que tamén sirve de sostén para a promoción, pois dunha saúde mental algo máis positiva. Pois, como vos decía, quedáramos en que esta segunda parte da intervención nos centráramos un pouco en problemáticas, aínda que moitas delas xa foron salindo neste estado da cuestión inicial, porque é inevitable, cando falamos do estado da cuestión, pois tirar un pouco por aí. Falamos xa de moitas cuestións, como, por exemplo, da falta de recursos públicos para a saúde mental, e que o difícil que é acceder a servicios de saúde mental na sanidade pública e de outros moitos. Entón, continuamos, se queres, Aarón, con esas barreiras, eses problemas que se encontran no día a día para intentar paliar ou intentar romper na medida das nosas posibilidades, que son as que son, xa o sabemos, esa roda de pobreza e saúde mental. Gracias, Verónica. Gustaríame continuar coa pegada que deixou a nosa decana en relación á evidencia, a ese énfasis na evidencia. Cando estaba buscando toda esta información como fixo Bea, atopei unha investigación que se fixo en México que medía o cortisol antes e despois dunha intervención. A intervención era cash transfer, transferencias bancarias. Os resultados desta investigación é que a seguridade económica tranquiliza o organismo, é dicir, descendían os niveles de cortisol. Porén, non foi o que me chamou a atención deste estudo. O que me chamou a atención deste estudo foi a mostra, é dicir, os participantes. Os participantes eran nenos e nenas que cando os seus pais ou as súas nais recibían estas axudas económicas, os niveles de cortisol en saliva descendían. Por tanto, un pouco retomando a liña de Ricardo, claro, isto é posible que deixe unha cicatriz biolóxica dende pequenos. Claro, se a isto unimos os estudos de epigenética, que sería esa liña que estuda como o contexto pode alterar ou silenciar distintos genes, claro, o que indican estos estudos é que sufrir pobreza en idades tempranas é un factor de risco de cara a desenvolver problemas de saúde mental na idade adulta. Por lo tanto, o que están dicindo as compañeras e o compañeiro é que a pobreza é heredable, a pobreza non acompáñanos, Entonces, claro, aquí tamén me pareció importante, porque, bueno, nos intervimos e escoitamos cousas, porque, claro, todos falamos, un pouco por rebatir algunhas ideas que tamén escoitei, isto dun sector máis liberal, quizá, como que estar en situación de pobreza é casi unha elección, ou que se pode manter esa situación por tomar malas decisiones. Claro, hai unha teoría que chamase a teoría da escasez, que fala que non é un problema de decisiones, é un problema de ancho de banda, digamos, de filtrado selectivo. No momento en que eu teño que estar vivindo
nesta situación de ameaza que estamos falando antes, ¿no? Desta lucha huída, de preocupación constante, é difícil que as miñas funciones executivas, é dicir, razonar, recordar, planificar, sostener estrategias que sexan máis ou menos efectivas, estean correctamente reguladas. Porque, claro, o noso cerebro, de forma literal, o que está pensando en sobrevivir, é dicir, supervivencia. Está priorizando a supervivencia. Entonces, claro, si continuamos esta liña da toma de decisiones equivocadas, supuestamente, hai un psicólogo que foi premio Nobel en 2002, que é Daniel Kahneman, que, bueno, ten varios estudios sobre heurísticos, é dicir, atajos, ¿no? Que facemos a nivel cognitivo, procesamento da información, pero tamén fala da recompensa inmediata e da recompensa demorada, que seguramente o exemplo coñecédolo, ¿no? Este exemplo de que hoxe eu podo ofrecer aquí, que non ofrezo, 20 euros ou 100 euros dentro de 15 días. Claro, as persoas que temos máis ou menos ou relativamente estable o noso futuro, vamos a esperarnos, ¿no? É dicir, non vamos a coller os 20 euros. Que ocorre? Que, claro, as persoas que viven no día a día, as persoas que teñen esa inseguridade constante, é posible que collan os 20 euros. Entonces, claro, dicía, bueno, é que tiña 5 euros e comprou un paquete de tabaco. É que ese paquete de tabaco con esos 5 euros posiblemente era unha cuestión de regulación, non é irracional, é regulación. Porque, claro, cando hai unha incerteza do futuro, o futuro non se sinte que estea disponible, o que facemos é intentar agarrar o que temos, non? En definitiva, claro, volvemos outra vez. Creo que temos que falar en términos de invasión, ¿no? Da pobreza. Entonces, aquí esta parte. Ben? Non vos agobiedes co tempo, vas falar de que eu se non aviso vos, que vos vexo estresados. Non é bom. Non sei que... Bueno, eu creo que incorporar perspectiva de barreiras ou de dificultades que atopamos no día a día acompañando as persoas, bueno, pues creo que un pouco da reflexión tamén que falábamos antes de empezar e tamén do que decía Adrián, non, de que rol xogamos nós como profesionais tamén en todo isto. Eu creo que ao final estamos acompañando procesos de persoas en situacións moi complicadas que realmente teñen unhas altas capacidades para sobrevivir cada día, non? Creo que se falaba antes como de eu sempre digo que a veces desde as entidades traballamos a axuda ás persoas na xestión económica e eu non me haría ministros de economía a moitas das persoas que acompañamos porque, quer decir, a capacidade de priorización e de xestión que teñen é increíble, non? Pero sí que é verdade que eu creo que os profesionais moitas veces no noso traballo, na intervención directa, creo que estamos cada vez máis queimados, frustrados, superados, porque é verdade que cada vez as situacións nos superan máis, non? Porque as vivencias que nos trasladan as persoas son máis complexas e, por outro lado, cada vez os recursos ou as alternativas nas que nos podemos acoller para dar solucións ás persoas son mínimas, non? Eu recordo que xa cando me formaba, xa choveu, xa fai tempo, non? Se falaba de que o traballo social, na miña disciplina, non se fai cunha variña máxica, non? É dicir, facer, non? Ou traballar desde calquer ámbito da intervención require recursos, require medios que podemos ser os propios profesionais de intervención directa, pero tamén, bueno, pois recursos especializados, alternativas e medidas e políticas e propostas que podan acompañar as persoas. Eu o que sinto e o que vexo cada día máis nos equipos profesionais e en min mesma é que queremos facer un bo traballo, queremos acompañar da mellor maneira posible con ética, como moi ben sae de manifesto, con esos criterios de moral e de ética, pero ao final é que chega un momento que decimos a donde, que fago, como podo acompañar este proceso cando non existen políticas de vivenda que faciliten o acceso a un dereito e que desde aí podo empezar outro proxecto de traballo con esa persoa. Cando falamos dos plans de intervención, non? É dicir, eu como profesional me ensinaron na teoría que teño que facer, pero se despois non teño recursos que acompañan, que lle digo a esa persoa? Pero, sin embargo, creo que tampouco temos que caer no fatalismo desto xa non ten saída e creo que se daban claves moi importantes. É verdade que estamos falando dos problemas, pero a vez creo que temos que traer un pouco de solucións, que eu creo que volver a recuperar un pouco máis a intervención no comunitario, que é algo que saiu cada vez máis e que, por exemplo, eu creo que vinculado moito ca saúde mental das persoas, que tamén vincula moito co estigma, co prexuízo, é que durante moito tempo
e se sigue facendo a veces, o que acontecía era que alonxábamos do que é da sociedade ou do máis visible o que, digamos, que queríamos que non se vira. A pobreza. Onde estaban os recursos de atención a sinfogarismo? Alonxados, e que podía ser nunha parte menos visible, onde siguen estando moitas veces os recursos de atención a persoas con saúde mental en contextos, é verdad que xa se evolucionou moito, non? Pero todavía queda moito, non? Se fala moito da desinstitucionalización, non? É dicir, de achegar as persoas á sociedade, á comunidade. É algo que me parece unha moi boa práctica e para min é un contexto de éxito do traballo que facemos no día a día. Son todos os encontros que realizamos nos barrios, nas prazas pequenas, nas que a través de dinámicas lúdicas e de ocio xuntamos a persoas que están en situación de exclusión por diferentes, digamos, que casuísticas, que se encontran con veciños e veciñas cos que, se non é por esa excusa do que estamos facendo, non se chegarían a coñecer en ningún momento. E o impacto que ten na situación anímica desa persona que o día seguinte se cruza con un veciño que hasta ese momento non sabía nin quen era e lle dice ata logo e lle chama por o seu nome, é brutal. E iso impacta en como vemos as persoas pobres, eso impacta en como se perciben as persoas cun diagnóstico de saúde mental. Son un veciño ou son unha veciña máis? Teño nome, non teño un trastorno bipolar ou teño unha esquizofrenia. As etiquetas, romper esa parte, a persoa vai por diante. Entón, eu creo que temos moitas barreiras que unha delas somos nós que a veces, ou non ter recursos, entramos nunha parte de frustración como profesionais de non podemos facer máis, se pode facer moito e a veces incluso con poucos recursos, aínda así non hai que perder a perspectiva de que temos que recuperar recursos, o sanitario ten que estar cada vez máis forte. Tamén é verdade que creo que temos que deixar a veces, non creo que sea competir, porque creo que é un erro, pero sí entender que somos complementarios. Creo que o decía na parte inicial, a coordinación, non? O social necesita do sanitario, o sanitario do social, e non estamos para competir, estamos para complementarnos, pero por algunha razón, en algún momento nos puxemos como a debatir que é o que nos corresponde a cada un. E creo que esas barreiras son sinxelas de borrar, de sacar do medio, e creo que o impacto que poden ter nas persoas que acompañamos vai a ser grande. Adrián. Un pouco al hilo de lo que estaba comentando Orana, pero antes me gustaría incidir sobre una cuestión que también sacó el compañero, ¿no? Sobre qué hemos hecho con las personas que padecen una enfermedad mental grave. Las hemos desinstitucionalizado, eso ha estado muy bien, las hemos lanzado a la exclusión social. Viven como miserables. Viven como miserables. Yo veo personas de esas todos los días. Pagan un alojamiento miserable, que prácticamente los baños no se limpian, no puede comer bien, si es que come, porque hay una parte que se la gasta en cocaína, lógicamente, y eso es lo que tenemos en la calle, o por lo menos con lo que trabajamos nosotros en Santiago. Desde luego la solución no era encerrarlos y tenerlos encerrados, pero desde luego la solución no ha sido sacarlos. Y esto es un problema grave, porque no le estamos dando una vida digna. Las personas con enfermedad mental grave, las que acuden al centro de día, esos son unos privilegiados, que comen todos los días en el centro de día. Yo tengo chicos que llevan semanas sin ducharse y pagan un alojamiento. Servicios sociales solo quieren que no estén en la calle. Eso es lo que molesta, que estén en la calle. Luego, una vez que están fuera de la calle, pues si tienen servicios, si acuden a la cocina económica, si van a los servicios, bien, si no, por nada. Al menos no molesta. Y eso es un problema grave. Eso es un problema grave. Tendría que haber más centros de día. ¿Por qué no hay? ¿Qué pasa? En Santiago no hay personas con enfermedad mental grave. ¿Quién toma la decisión de que solo puede haber un centro de día con X plazas? ¿Cuántas plazas tenéis? 20. 20. Y no comen allí, o sea, la comida va por su cuenta. Ya, a eso me refiero, sí, pero al menos se cercioran de que comen. Nosotros tenemos chicos con los que trabajamos que no tienen medios económicos y acuden al centro de día. Entonces sabemos que comen, sabemos que están desarrollando unas habilidades o al menos no perdiéndolas o intentándolas mantener. Pero es que si dentro hay 20, fuera hay muchísimos más. Fuera hay muchísimos más. Entonces, claro, eso es un problema y no es un problema de psicología. Es un problema de política. Y, desgraciadamente, hoy este tema que estamos tratando aquí tiene un gran carácter político. Y eso, para nosotros, nos deja una situación incómoda, porque parece que tenemos que posicionarnos, ¿no? Que tú, si defiendes tales ideas, pues eres de esta manera o de esta otra. Vale, y esto es difícil también manejarlo. Y es difícil manejarlo en el contexto en que nosotros trabajamos. Porque yo soy una persona asalariada, no voy por libre.
Y mi salario lo está pagando una entidad que a su vez recibe subvenciones de un organismo gubernamental que está gobernado por X personas. X personas que, vuelvo a incidir lo mismo, son las que tenemos que sensibilizar sobre lo que hay. Algunas son más sensibles, otras no tanto, pero por lo menos intentarlo, incidir en este tema. Y al hilo de lo que estaba comentando Ana, de lo comunitario, estuve repasando, ¿no?, el FOESA, ¿no?, de este año, y nos dicen que desde el 2018 al 2024 se ha quintuplicado el aislamiento de personas en situación de exclusión severa. Esto es un problema gordísimo. Es un problema gordísimo, porque a mí mi abuela me comentaba, ¿no?, de cuando era la posguerra había una movilización en el pueblo para que todo el mundo comiese. Aquí, en este momento, en este contexto, prima el yo sobre el nosotros. Y esto es un problema. Y uno de los elementos que creo que puede ayudar a equilibrar más las cosas es tomar conciencia de las personas que tenemos al lado. No solo en discusiones de YouTube sobre pagar impuestos o marcharse a Andorra, sino en cuidar a las personas que tenemos al lado. ¿Qué podemos hacer como profesionales? Cuidar a la persona que tenemos al lado, de la manera que podamos. Yo intento todos los días cuidar a las personas que tengo al lado, de la manera que pueda. A veces tengo más medios, otras veces tengo menos medios, pero al menos hacerlo desde esa perspectiva. Y creo que es importante recuperar lo comunitario desde una perspectiva del cuidado de las personas que más dificultades tienen. En el ámbito político, pensando un poco más cómo se puede redistribuir lo que tenemos para que todos podamos partir desde cierto grado de igualdad. Hablando de John Rawls, que decía, ¿no?, que una persona tiene que partir, no puede haber tanta diferencia entre unos y otros. Y si uno sube, el otro también tiene que subir. Hemos perdido eso. Hoy en día hay una paradoja. Si nosotros abrimos el diario 5 días, diario económico, ahí los números van fenomenal. Bueno, hoy Telefónica ha perdido algo de dinero, que ha hecho ventas en Sudamérica, pero bancos ganan dinero, empresas del IBEX ganan dinero, empresas ganan dinero, pero sigue habiendo gente que está en una situación de pobreza. 1/3 de las personas que están en situación de pobreza son niños. Tenemos la segunda tasa más alta de pobreza de la Unión Europea en niños. Es el fragmento de población que es con más tasa de pobreza. Esos niños van a ser adultos. Van a ser adultos que desarrollen enfermedades mentales graves. ¿Qué respuesta va a dar el sistema sanitario a eso? Cuando ahora mismo, que se supone que estamos un poquito mejor, tienen 20 plazas en Santiago. ¿Alguien está pensando en esto? Aparte de nosotros que lo vemos todos los días, no, me refiero a las personas que tienen que tomar las decisiones. Y hay otro elemento que me parece muy importante y que no tenemos en cuenta. FOESA nos dice que uno de cada 3 núcleos familiares activan medidas para intentar salir de la pobreza. Es decir, se activan, ¿no? Se intentan encontrar trabajo, formarse, recuperar los vínculos. Esto es importantísimo, ¿vale? Una persona que recupera sus vínculos va a tener más posibilidades de salir de esa situación que no. Uno de los objetivos fundamentales de nuestra intervención es reconectar a las personas. Has sido una persona con un problema de drogadicción, un problema de salud mental, tu familia no te quiere ver delante, intentamos trabajar con la familia. ¿Por qué? Porque uno de los predictores de éxito y de mejora de la calidad de vida de esa persona es poder reconectarla con su familia, con lo comunitario. Entonces, pues bueno, dentro de esas posibles soluciones, que son muchas, recuperar lo comunitario, que igual no tiene tanto que ver con elementos políticos, porque depende más de nuestra voluntad, pues estaría bien también. Y no tanto desde la perspectiva de lo caritativo, ¿vale?, sino de moral, de ética, de qué clase de seres humanos queremos ser. Si queremos ser, pues, esta señora que se paga una terapia para ir a su empresa a machacar a los trabajadores, que es paradójico, ¿no? Causa risa, pero al final está pasando. Y ese trabajador que intenta llevar un salario a su casa, más o menos, para sacar adelante a su familia, está machacado, con depresión, con ansiedad, Entonces, yo creo que es importante que tengamos, sobre todo a la base de pobreza, qué clase de seres humanos queremos ser para intentar tener más cuidado y prestar más atención a las personas que nos rodean. Vale, yo un poco también retomando lo que decía Adrián, creo que fue al principio, que decías que los que estamos aquí no somos precisamente los que podemos poner soluciones a esto. Y también en relación a lo de eso, de cuando se cerraron los psiquiatros, a los manicomios, tal, que ahí
evidentemente, o sea, se cerraron las instituciones tal, pero la solución, o sea, como la cosa recayó en las familias. No es que la administración equipara, no, de pues recursos intermedios o algo, eso, para darle a esa gente una salida, no fue en plan de lo cerramos de aquí, lo mandamos por la familia y ya eso. Nosotros, o sea, en urgencias en el hospital se ven todos los días casos. Es totalmente cierto lo que dices, de los que llegan a nosotros son los privilegiados, porque los que están más en la pobreza y los trastornos mentales más severos ni siquiera llegan a hacer las demandas. En relación a lo que decías también, Ana, antes de la varita mágica, yo también muchos días aún sigo diciendo, en plan, es que me la dejé en casa, ¿no? O sea, el otro día... por urgencias, ¿no? Hacían como una interconsulta a trabajo social que, o sea, igual exageró un poco, pero no exageró mucho de cómo era, ¿no? De paciente sin techo, consumidor que estuvo en seguimiento en la UCA pero la perdió, no tiene red de apoyo, no tiene familia, no sé qué, tal, se hace interconsulta a trabajo social para solución. Que claro, llamé a la compañera y le dije, ¿eres tú la que hace los milagros? Sí, porque otra cosa no. Entonces, porque eso, o sea, yo creo que parte de las barreras precisamente eso, que a administración dice sí, palabras muy bonitas, pero no ponen los recursos para ello a ningún nivel, ni a nivel de vivienda, ni de educación, ni de sanidad, ni de nada. O sea, a nivel de sanidad estamos a nivel de psicología, ¿no? Mucho más debajo de la media de lo que debería haber de psicólogos por habitante. Pero eso yo entiendo también que influye, como bueno, como son pocos y encima no, como están ahí excluidos, que no hacen ruido, que no se nota, pues no pasa nada y seguimos así tirando. Yo creo que eso, o sea, una barrera importante y me parece el tema de la administración, eso, a todos los niveles, desde vivienda, medio ambiente, educación, cualquiera. Después, por otra parte, eso también la fragmentación que comentaban antes de la administración y el pasarse la pelota. No, es que este niño, no, es que se autolesiona, entonces no es de protección de menores, es de salud mental. Y dices, ya, pero se autolesiona no porque se quiera matar, igual no, pues de forma ansiógena, tal, y aún así tiene una situación de mierda, por eso se deriva a menores. No, pero es como así todo el rato de pasarse la bola de unos a otros, de no, y pues lo derivamos para aquí, entonces eso, nos lo sacamos delante, ¿no? Hacemos como un check de, bueno, pues intervención hecha. Después también eso, pues como la ética y eso, lo que comentábamos antes de qué papel jugamos nosotros, hasta qué punto estamos reforzando algo que va en contra de lo que pensamos también, porque es lo que decías tú, los usuarios, los pacientes lo notan. Y aparte, o sea, eso, yo que debo ser así muy transparente, enseguida me dicen, eso no es lo que estás, o sea, no es lo que sientes de verdad, ¿verdad? Y yo, vale, venga. Entonces, eso sí que me parece que hay un montón de trabas, ¿no? O sea, después el tema de eso, pues en el trastorno mental grave, ¿no? El estigma, pero es que ¿cómo lo van a contratar si es un loco? Y dices, ya, pero no sé, tiene 2 manos y 2 piernas, ¿no? Y puede trabajar igual, pero claro, eso, pues en recursos de empleo faltan un montón de empleo con apoyo, o sea, nosotros tenemos muchos pacientes que sí consiguen, ¿no? Pasar la entrevista, si alguna vez de milagro. Pero claro, es un perfil de pacientes que no le puedes decir, pues esta sala, venga, la limpias. No, pues que tienes que ir diciendo, mira, pues coges esto y limpias pues estas sillas. Y tal, como una estructuración, una guía que no se da. Entonces, claro, eso, volvemos a lo que hablábamos antes, la pescadilla que se muerde la cola, no, acaban fracasando, se acaban autoculpando ellos de porque no soy suficiente, porque no llego, porque no, o sea, después la culpa de porque mis padres me tienen que estar dando dinero, porque no pueden hacer esto o ir a tal sitio, porque necesito que me den dinero, tal. Me parecía relevante que lo hablamos, o sea, se habló antes también al principio como de hablar a nivel social, ¿no? Porque si la mayoría de los malestares de los que estamos hablando son sociales, lo que no puede ser es que la respuesta sea individual, porque entonces le estamos reatribuyendo la culpa y la responsabilidad a la persona. O sea, ya encima de no estar mal en situación de pobreza, excluido, no sé qué tal, tienes tú la culpa porque no haces suficiente para salir de ahí. Entonces yo también estoy muy de acuerdo en que una de las soluciones viene por preservar, ¿no?, la comunidad o recuperar la comunidad, dejar eso de pensar en el yo para pensar en el nosotros, ¿no? Y recuperar la comunidad en todos, no sé, como desde diferentes perspectivas, ¿no? Ahí atrás leía, o leía o redacté, yo no me acuerdo, pero
cómo se fue perdiendo eso, nosotros, desde, por ejemplo, si hacemos como una ojeada hasta atrás de cuando aparecieron las televisiones, en los pueblos igual había una televisión, entonces todo el mundo se juntaba en el pueblo, la familia, los vecinos, no sé qué, para ver la tele. Pasamos de eso a que ya en cada casa había una televisión, entonces pues ya cada uno se juntaba en casa solo para ver la televisión. De eso pasamos a que en cada habitación después había una televisión. Entonces estaba pues el padre en un sitio viendo la tele, en el otro tal. Y ahora ya cuando aparecieron los móviles y las tablets y esto ya es cada uno sus redes, su Netflix, su no sé qué. Entonces es lo que se dice muchas veces, en un tiempo donde estamos como hiperconectados, realmente estamos solos. Gracias. Como vos decíamos, esta última parte tiñamos pensado centrar nas solucións, moitas ademais xa se foron dando, eu fun tamén intentando sintetizar un pouco todo o que foche dicindo, non repetiuse moitísimo xa dende o principio de todo, de recuperar a comunidade, o comunitario, máis intervención no comunitario, e todo iso que tamén falaban dende o inicio. Eu entendo, correxídeme agora que se queredes, que tamén se puxo de manifesto a necesidade de prestar tamén, non sei se máis atención ou máis recursos á saúde mental das propias persoas técnicos e técnicas que fan ese traballo día a día, non? Porque ao final para estar mellor tamén para prestar outra atención. Tamén falamos moito de complementariedade entre o sanitario, o social, entre diferentes entidades dentro das propias diferentes, se falamos de Galicia, das propias consellerías, non? Que falabades agora de isto infancia, isto saúde mental. Falamos tamén de intentar darlle unha vida máis digna ou unha resposta, tamén entendo, máis digna ás persoas con trastorno mental grave que non se está facendo. Sobre todo, hai unha cousa que eu creo que se repetiu, aínda que indirectamente, que é a sensibilización, non? Sensibilizar a quen toma as decisións, as cúpulas políticas e demais, pero tamén sensibilizar en xeral para que todos pidamos esas solucións a quen ten na man facelas, non? Entón, deixo-vos con esa parte final de solucións antes de dar paso ás preguntas. Bueno, eu sumome a esas posibles soluciones que xa deron as compañeiras e o compañeiro, porque a verdad que creo que imos todos un pouco nesa liña, porque a roda xa está inventada, non? Nesta, digamos, buscando un pouco tamén a evidencia neste eido, o que indica é que as prestaciones por sí solas non funcionan. Quero dicir, a prestación de risga ou de algún tipo de renta non sería, si non vai acompañada de apoio psicosocial, de seguridade vital, decir, de acompañamento, como estaba falando Adrián, ¿no? Ou incluso de iniciativas residenciales, como podría ser el Housing First o alguna alternativa residencial, pues que non funciona. É dicir, ao final esta abordaxe é algo sistémico, é dicir, algo que hai que abordar desde distintos eidos e que sería aí onde hai que incidir. Claro, para incidir nesto hai que dotar de recursos ou ben a administración pública ou ben, como se está a dicir aquí, as entidades que están a xestionar este tipo de programas. Eu acabo tamén dicindo que, claro, en moitas ocasións o que atopamos un pouco na liña desa lei de atención inversa, ¿no? É que aquelas persoas que máis necesitan esa atención social ou esa atención sanitaria son quenes peores ou barreiras ou obstáculos teñen para o acceso. Sobre as solucións xa fomos aportando, comparto que creo que xa de primeira se va a ser unha mesa así como moi participativa e colaborativa, creo que moi na mesma liña. Eu creo que así un pouco por sintetizar tamén, e algo que creo que o mellor non puxemos de todo encima da mesa, pero bueno, sí que a ausencia de recursos de calidade, poder traballar cas persoas co tempo necesario. Eu creo que isto é algo que tamén posiblemente vivenciamos e que ven da escasez de recursos que temos, pero tamén a veces nas entidades sociais xa non só por a escasez de recursos, sino a veces por os altos ratios nos que traballamos, non? Entonces, eu intento nestes espacios traer moito palabras, non? Ou do que escoito nas propias persoas participantes, non? Entonces, a mí me chegou a preocupar nun momento determinado cando unha persoa participante me dixo: Ana, 5 minutos solo, pero necesito que me escuches.
5 minutos solo. O sea, e o que necesitaba contarme non eran 5 minutos. E é verdade que só con escoitar non resolvín o problema, pero a intensidade de como estaba vivindo xa é diferente, non? Isto creo que o podemos vivir calquera de nós cando vamos a unha cita no médico de familia habitual e lle queremos contar o que nos está pasando e o pobre do profesional che dice é que teño 20 personas esperando, xa fai analítica, non sei que, ya veremos, e ao mellor aí estamos perdendo esa perspectiva de que non todo é físico, sino que a veces hai moitas partes que están vinculadas máis co emocional e que o que necesitan é ser escoitadas. Eu creo que se non temos unhos ratios axeitados para poder prestar unha atención de calidade, pois estamos precarizando o xeito no que atendemos a esas persoas, non? Entonces, eu creo que esa é unha clave tamén que me parece como unha solución, é dicir, ter unhos ratios axeitados en atención para prestar unha atención de calidade que seguramente ten un impacto na mellora da calidade de vida das persoas. Despois tamén xa saliu, non? Pero esta parte de coordinación entre recursos e entidades, non? É verdade que temos cada vez menos recursos especializados, pero polo menos a miña experiencia, igual é que hoxe veño aquí en modo moi positivo, é que cando esas experiencias de éxito ou esos casos de éxito, non? Que denominamos a veces porque sae ben, non? Saiu ben por algo moi sinxelo, que foi unha axeitada colaboración e coordinación entre todos os axentes clave. E estou falando a veces incluso dun ingreso involuntario, é dicir, dunha persoa que está sufrindo moito, que, como decía o compañero, está pasando realmente moi mal, que o temos detectado e que non pode ser unha porta xiratoria na que entre por unhas urxencias e salga nun contexto incluso moito peor e que ainda por enriba perda o vínculo co profesional que xestionou todo eso, porque o que vai a sentir é que me traicionaches, non me levaches a donde non quería ir. Sin embargo, cando eso se fai acompañado desde unha parte humana na que o profesional que está facendo o acompañamento pode estar aí, a para unha boa colaboración porque chega a urxencias e xa están esperando e todo isto se vai orquestando dunha maneira axeitada, é unha experiencia de éxito, pero sobre todo é unha experiencia de éxito para nós como profesionais que non nos sentimos frustrados, pero sobre todo porque vemos que a través desa intervención esa persona se estabilizou e posiblemente cando volte, non, a comunidade, pois volve nun contexto xa diferente que podemos ir traballando. Entonces, quizáis tamén traer esa parte da necesidade de xa non tanto protocolos, porque a veces os protocolos son moi rígidos, pero sí que para abordar algunhas cuestións necesitamos estar ben organizados e ben orquestados e saber que uns necesitamos dos outros e que nos temos que comunicar porque dai vai a depender o éxito das persoas. E eu creo que son solucións que, ainda que a veces os recursos non son os necesarios, parten do que podemos facer cada un de nós como profesional. Me la deja aí preparada, ahora levántalo tú. Ahora levántalo tú. Para mí hay una idea, y aparte creo que viene muy a colación en este contexto, ¿no? En la Facultad de Psicología, y que creo que es importante que no hay muchos alumnos aquí, igual me equivoco, pero así viendo las edades que son de mi edad, yo ya hace tiempo que dejé de ser alumno, pero sí me parece importante que puedan quedarse con la idea de que el malestar generado por las condiciones sociales no puede traducirse en un diagnóstico individual. La pregunta no es qué trastorno tienes, sino qué es lo que qué hay detrás de la causa de este sufrimiento. Vale, y es algo que es importante que podamos entender. Esto no se va a arreglar con lanzar 400.000 psicólogos a la calle. Eso va a ser una parte de la solución, pero no va a arreglar el problema social que tenemos. En mi opinión, como sociedad necesitamos un cambio de paradigma. Tenemos que entender el estado de bienestar no solo como la cobertura de necesidades básicas. La riesga está pensada para cubrir necesidades básicas. Desde luego el contable no debe de ir mucho al supermercado. El que piensa que con 428 euros puedes cubrir tus necesidades básicas no va mucho al supermercado. Pero bueno, es lo que tenemos. Desgraciadamente es lo que tenemos. El día que a lo mejor se pueda tener en cuenta que con eso no puedes vivir, pues a lo mejor cambia. ¿Y harán falta psicólogos en ese momento? Pues seguramente que sí, pero habrá que articular muchas más cosas. Entonces, yo entiendo que necesitamos un cambio de paradigma, de poder generar un pacto social con nuevos valores, con valores distintos. No podemos mantener los que veníamos trayendo. ¿Qué pasa? Sin ser aquí un caótico maligno ni ser muy pesimista, no es la sensación que tengo. Y tengo que decirlo honestamente, no es la sensación que tengo. La democracia se está debilitando, la percepción que tengo.
por lo que veo en las noticias. La gente no cree en las instituciones. Cada vez soy más yo en vez de nosotros. Oye, si te ha ido mal en la vida es tu puto problema. Lógicamente habrá decisiones que, como decía el compañero, están condicionadas por la biología, por reacciones químicas, pero bueno, hay todo un contexto. Y no estamos intentando mejorar ese contexto. Por eso creo que es necesario que de alguna manera podamos articular una nueva forma de atender a la pobreza, de intentar igualar las cosas. Porque lo que venimos haciendo ha funcionado. Lógicamente no es lo mismo la pobreza de posguerra que la pobreza que tenemos hoy en día, pero el sufrimiento es muy similar. La gente sigue sufriendo y sigue sufriendo mucho. Y hay personas que sufren muchísimo, que no tienen acceso absolutamente a nada. Aquí en Santiago, la capital de Galicia, donde hay un autobús que recoge funcionarios todos los días. Y hay otras personas que no pueden desplazarse a comer y se quedan sin comer. Entonces, es importante que tomemos conciencia de todo esto y que entendamos que no se va a solucionar con muchos psicólogos. Esa va a ser una parte de la solución, pero hay una parte política, moral, ética, que tiene que ver cómo con nosotros nos comportamos. Y vuelvo a la idea de antes, ¿no? Del cuidado, de tener en cuenta lo que tenemos alrededor. No sé si nos está quedando medio irregular lo de las soluciones. Pero que aparte, como son na última, estou moi de acordo co que comentaron os compañeiros. No? En relación ao que decía Ana, eu que tamén creo eso, que fan falta sesións de calidade e de cantidade. Porque eso, se tes unha cita ahora e outra dentro de 6 meses, pois de pouco sirve. Igual que o personal, podemos ter 5 ou 500 do que sexa psicólogos, traballadores sociais e educadores que mismo que se está facendo agora como plazas. Podemos ter 20 ou 500 no sitio que para estar facendo o mismo non vai a cambiar nada. Eu eso tamén aposto por polo grupal, polo comunitario, polo colectivo, por espazos de reflexión pois como este, onde a xente se vai elevando por lo menos algo ou dándolle voltas á cabeza ou para pois chegar a casa e dicir, oye, pois comentaron isto, que está fatal todo isto, que non hai solución, ou que sí, ou pois algo se pode facer, non? Como decía Eduardo Galeano, moita xente pequena en lugares pequenos facendo cousas pequenas pode cambiar o mundo. Estou levantando aí as solucións. Eso creo, me gusta tamén acabar así as charlas cunha frase, creo que era de Séneca, que dice que non loitamos para vencer o mal, sino para que non triunfe. Seguramente, pois eso, non podamos erradicar a pobreza, non podamos erradicar a problemática de saúde mental, pero si podemos facer que, inda que sexa no día a día, as persoas coas que traballamos, que falábamos antes, as que acompañamos, poidan ir vivindo algo mellor, pois non sei a vos, pero a mí me va valiendo. É un bo final, tes razón que é un bo final para este apartado de solucións, Bea. Bueno, gracias aos 4, creo que podo falar por todo o mundo que foi moi interesante escoitarvos e aprender de vos. Abrimos agora a quenda de preguntas, non sei se alguén das persoas que nos acompañan no público quere preguntar algo. Nadie? Por eso de que non quede a intervención sin preguntas ningunha. Bueno, moitas gracias a todos os interventes. Eu creo que expuxéchedes moi ben a situación e a pesar da impresión que vos poida dar, expuxéchedes tamén por onde o camiño solucións, eu creo, non? Hai unha cousa que estou reflexionando agora así un pouco ao fío do que falabades ao final, que estuvo, eu creo que no fondo do discurso, pero que non que é a cuestión da desigualdade, máis alá da pobreza. Eu creo que un dos factores que influyen tamén a hora de agravar ou tensionar as persoas e agravar as situacións de saúde mental non é a pobreza estricta que teña, como o nivel de desigualdade, que eu creo que é algo no que estamos camiñando a peor. Falabades en algún momento de que as cifras macro indican que vivimos nunha sociedade rica,
pero, bueno, non sei, vos levades anos traballando, todos vos levades anos traballando neste ámbito, tedes esa percepción de que se está incrementando o dano causado pola desigualdade máis alá da pobreza, do basal de pobreza. Bueno, eu creo que ao final sí que é verdade que se facemos perspectiva e Adrián e eu compartimos escenario de fai moitos anos e traballando ademais con creo que o máis complexo, non, que son coas persoas que están en situación de rúa, non? Entonces, creo que sí que hai certos avances, non? É dicir, pois as políticas van mellorando. Eu creo que parte de que esas políticas melloran tamén é moito do traballo de sensibilización que se fai desde os profesionais de intervención directa, de romper un pouco co asistencialismo, de ir cambiando enfoques e maneiras de traballar, tamén de innovar nos proxectos e nas políticas sociais. Isto é algo que moitas veces tamén poño en riba da mesa, non? O sea, ti se lle preguntas a un arquitecto, un enxeneiro ou un físico sobre innovación e probar, non? Pois ensayo-error, que é o xeito de como ninguén o pon en dúbida, non? É dicir, hai que destinar medios. No, sin embargo, na intervención social parece que temos que ter sempre os mismos recursos, estancos, non probar alternativas, porque igual é un gasto absurdo de cartos, non? E a veces temos que estar esperando a que cheguen esos fondos de Europa que nos permiten, non, a través de proxectos temporais, pois poder pilotar experiencias, non, que ao final o único que están facendo é intentar poñer a poboación máis vulnerable na mesma casilla de salida para que esa desigualdade se mitigue. Entonces, vamos tendo avances, sí, pero é verdade que non chegan o tempo, non, necesario para ir aminorando esa desigualdade que está aí constante no tempo. E por outro lado, é que van acontecendo outras situacións a nivel social, non? O sea, pasamos por unha crise sanitaria brutal que nos sellou, que nos deixou, que de repente nos fixo un pouco a todos cuestionarnos de, oye, la gente que vive en la calle, ¿dónde se mete en este momento? Que tienen que estar en su casa. E o que decíades aquí, non? Como o alumnado sigue as clases, pero que a mellor hai xente que non ten os mesmos medios. É dicir, esa parte de reflexión, pero é verdade que aí volvemos a ter unha brecha. Despois pasamos por guerras, Ucrania, o que pasou en Ucrania, que o temos aí ao lado, pero que ao final tamén aquí te pon nunha situación de jaque. Non todos estamos no mesmo contexto. Entonces, a nivel social están pasando tantas situacións constantes. Vivimos unha crise na emerxencia constante, apagando lumes desde a intervención social con contextos moi paliativos. E iso todo estamos vivindo a nivel social. Entonces, por un lado, podemos decir que sí, hai máis recursos ou máis medios económicos en algunhas cuestións, pero seguimos deixando a uns arriba e a outros abaixo. E eu nese aspecto creo que non estamos evolucionando no ritmo ou da medida que deberíamos estar facendo. No, e aparecen outros contextos nuevos, ¿no? La mitad de las personas que están en una situación de exclusión grave son mujeres con hijos. Esto es un problema. Que nos hace plantearnos a nosotros como hombres cuál es la responsabilidad que tenemos nosotros, pero qué tipo de sociedad construimos, ya no solo que aísla a los individuos, sino que luego deposita en las mujeres toda la responsabilidad de la crianza de los hijos. Encima, esas mujeres con dificultades de acceso al empleo, cuando trabajan cobran menos y que encima muchas subsisten por medio de rentas sociales, donde no pueden dar a sus hijos una buena alimentación, ni permitirles estudiar, etcétera, etcétera, y esa desigualdad se mantiene, una desigualdad que no teníamos antes. Antes, o hace años, pues teníamos los núcleos familiares, ¿no? Padre, mamá, era la familia. Pero hoy en día, claro, surgen nuevas formas de desigualdad que vienen dadas por la propia sociedad y que muchas veces no estamos teniendo en cuenta. ¿Por qué? Porque necesitan respuestas específicas. Es decir, porque a mí me entra una persona con un problema de salud mental y me dice, yo cobro 628, una pensión no contributiva y necesito una habitación. Bueno, sales a ese mundo salvaje de lo inmobiliario, donde no hay control, donde es el oeste totalmente, e intentas pelearte ahí. Pero cuando aparece una mujer con 2 hijos, va a compartir una habitación. Voy a criar a mis hijos en una casa con otra mujer, en el mejor de los casos, o un tío que está consumiendo con mis 2 hijos porque es lo único que me puedo permitir. Y eso está pasando. Es más, se ven como innovadoras. Oye, pues vamos a juntar a todas estas mujeres y que vivan juntas. Bueno, puede estar bien, pero es la respuesta para todos, no. Necesitamos respuestas que sean un poquito más individualizadas, porque no todas las personas responden de la misma manera.
Es imposible. Y aún encima la realidad es tozuda, porque nosotros los empujamos y tienes que entrar por aquí y tienes que adaptarte a esto. Y este es el plan que yo tengo para aquí, que me viene dado porque tengo aquí un papel de consello de la Unión Europea y de la Xunta de Galicia y de tal, y tengo que cubrir estos objetivos. Pero la realidad es tozuda. Y ellos son más fuertes en eso. Y van a ir por otro lado. Entonces, muchas veces no hay efectividad. Y encima se mantiene esa desigualdad y aparecen desigualdades nuevas, que veremos no dentro de mucho. Algunha pregunta máis? Por aquí? Non? Damos entón por finalizado esta xornada. Solo agradecervos de novo a todos e a todas que participarades nesta 8ª edición de Tempo da Psicoloxía. Agradecer pola miña parte tamén á Facultade de Psicoloxía e ao Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia que contaran comigo e con Agareso para participar aquí, porque tamén é unha maneira de aprender moito das persoas que escoitamos. Gracias aos 4 e gracias a todos.